A Mancomunidade do Salnés comezou unha nova edición do Obradoiro de Hostalería. Nesta 12ª edición serán 20 participantes que se formarán nun taller especializado en cociña e restauración. A localización escollida para levar a cabo tanto o Obradoiro como a presentación non podía ser outra que Sanxenxo, o primeiro destino turístico do norte de España. Eu que vos teño que decir aos alumnos que estades aquí é que vos formedes ben que o turismo ten futuro na comarca, ten futuro en Galicia, ten futuro en España, como non podía ser de outra maneira. É desexarvos eso de que salgades daqui, porque polo que me dicen salides todos empreados, o curso terminase en un pouco antes, bueno, antes, as portas no verán, que é unha pena que non teñan o mes de xuño xa, non? Para arrancarse con traballo desde o principio de todo, pero bueno, eu sei que vades a ter sorte. A gran novidade deste ano é que o Obradoiro se levará a cabo nas instalacións do Real Club Náutico de Sanxenxo. Neste ano, bueno, pois temos estas instalacións magníficas que acabamos de percorrer, que hai un convenio co Real Club Náutico asinado, o cual lle agradecemos, porque a verdade é que estades no top das instalacións, non? Xa Sanxenxo de por sí, as vistas son incomparables, pero estas instalacións realmente pois, son magníficas para desempeñar este obradoiro, non? O proxecto ten un orzamento de 336.000 euros cofinanciado coa Xunta de Galicia. O Obradoiro aporta aos alumnos un alto nivel de formación que se ve reflexado no 100% de inserción laboral. Vamos comprobando ano tras ano que é unha das actividades que se organizan na Mancomunidade que máis satisfacción nos dá polo resultado final que é que todos, todas e todos vos teñades poidades entrar no mercado laboral xa como cociñeiros ou como camareiros de restaurante bar. O proxecto será aproveitado para facer accións turísticas e atos dos concellos. Ademais do Real Club Náutico de Sanxenxo, co Obradoiro tamén colaboran Cáritas, a Fasal e os hostaleiros da contorna.